Sí? Bos días a todos. Acompáñanos hoxe para esta presentación Isidoro Hornillos Vaz, presidente da Federación Galega de Atletismo, Luís San Martín, técnico e directivo do Club Atletismo Noia, e Pedro Calvo Ró, diseñador do cartel da competición que temos nas nosas costas e que logo nos explicará un pouco que representa cada detalle do diseño. Ben, estamos aquí para presentar o Campeonato Galego de 10.000 absoluto, 5.000 sub-20 e sub-18. O campeonato terá lugar o próximo sábado 24 de abril nas pistas de atletismo do Estadio Municipal de San Lázaro aquí en Noia. Ben, a celebración deste campeonato será en homenaxe a Alejandro Gómez, como sabedes, grande atleta galega que nos abandonaba o pasado día 31 de xaneiro aos 53 anos de idade despois de loitar varios meses contra un tumor cerebral. Alejandro foi varias veces campeón de España en distintas modalidades, participante de diferentes campeonatos europeos, mundial, e tamén formou parte do equipo olímpico español en Seúl, Barcelona e Atlanta. Para el, o noso recoñecemento. Dende o Concello, queremos amosar a nosa satisfacción de que por fin comecemos a facer nas nosas instalacións de atletismo pois grandes competicións como esta que nos espera esta fin de semana. Agradecemos á Federación que trae a proba para Noia e agradecemos tamén ao clube que traballe duro para que isto tamén saia adiante e dende logo que esperamos que non sexa o primeiro de moitos, que podamos coller moitas competicións como estas ou daqui en adiante. Aínda que sabedes que a situación que vivimos agora mesmo pois non nos permite disfrutar debidamente deste tipo de probas, posto que as condicións protocolarias pola COVID son moi restrictivas, agardamos que a situación mellore en breve e poidamos volver a disfrutar do calor do público nas competicións, porque, como ben sabedes, nesta proba que se celebrará o próximo sábado non está permitida a presencia de público na instalación. Solamente se permitirá a entrada a atletas, adestradores, xuíces, técnicos, delegados e o persoal voluntario preciso para a realización da proba. Cumpriránse todas as medidas de seguridade en todo momento, medidas de higiene, uso de mascarillas, distancias protocolarias e demais, e esperamos que todo saia da mellor maneira posible. Sin máis, voulle ceder a palabra aquí ao presidente da Federación Galega para que nos conte un pouquiño tamén en que vai consistir a proba e demais. Moitas gracias, Laura. Bos días a todas as persoas presentes. Por suposto, un cordial saúdo a todas as persoas que están seguindo en streaming esta presentación deste Campeonato de Galicia de 10.000 metros Alejandro Gómez. Por suposto, como presidente da Federación Galega, teño que amosar a miña profunda satisfacción por estar aquí en Noia, unha localidade que, por suposto, respira tamén deporte, respira atletismo, e que vai a albergar este importante campeonato, como moi ben explicaba a concelleira, coa denominación Alejandro Gómez. Desgraciadamente perdemos a unha referencia, a un mito do atletismo, a un mito do deporte galego, e máis tarde faremos unha semblanza evidentemente da súa brillante trayectoria. Quero, como non, agradecer en primeiro lugar ao propio Concello. O Concello que está facendo un esforzo moi importante para poñer en valor o deporte, para poñer en valor o atletismo, e é verdade que aquí contan con todo o necesario para que sexa un dos puntos máis importantes do atletismo de Galicia. Contan con unha instalación sintética, evidentemente homologada, que por suposto creo que é envidia para moitos concellos que poidan ter esta instalación. Contan tamén cun gran clube, o Clube Atletismo Noia, o seu presidente Luís San Martín, facendo unha gran contribución histórica como atleta, como adestrador, e por suposto contan con unha profunda historia, porque aquí, como Tarico Novales,
como Teresa Castro, como tamén un home que faremos homenaxe, Hipólito Rei, recentemente falecido, e máis tarde Pedro nos vai a contar o tremendo simbolismo que atesoura este cartel, porque ten unha profundidade realmente que mellor que el non o va a explicar naide, non vou a adiantar nada, pero que está perfectamente pensado. Quero lle agradecer a Pedro, por suposto, o esforzo que fixo, homenaxeando moitas cousas culturais, sociais e, por suposto, tamén deportivas do propio Concello. Por tanto, parabéns, Pedro, por esa gran aportación e, por suposto, invitar a todos os aficionados a que sigan en streaming. Como moi ben decía Laura, todavía non se permite o acceso ás instalacións, nin aquí en Noia, nin en calquer lugar. A semana pasada fixemos o Campeonato de Galicia de clubes no Barco de Valdeorras e tampouco sin público. Esperemos que a situación sanitaria millore dentro de pouco tempo e poidamos a volver, lógicamente, á propia normalidade. Un campeonato que vai a comenzar ás 10 da mañá. Vamos a ter 3 series de 10.000 metros na categoría masculina. Vamos a ter tamén unha serie de 10.000 metros na categoría femenina. Foi baixa de última hora Alejandro Fernández, falei con el outro día no Barco de Valdeorras, ten algúns problemas de carácter muscular e non pode estar aquí, pero vamos a contar con persoas importantes como Marta Casanovas, unha muller fondista das millores a nivel estatal, como Yolanda Gutiérrez, unha muller que xa tivo un gran éxito na maratón, e a mítica Julia Vaquero vai tamén estar aquí, unha muller que retornou fai pouco tempo e que está xa correndo casi en menos de 4 minutos. Por lo tanto, creo que vai a ser unha gran atracción esta muller que tamén simboliza a época máis dourada do atletismo, tanto galego como español a nivel do fondo. Por lo tanto, tamén vai a ser unha gran atracción, e despois persoas tamén relevantes a nivel de máster como Soledad Castro, como tamén ese mítico Xosé Luis Otero Cepeda, entre outros, sin esquecer tampouco, por suposto, os atletas de categoría sub-20 e sub-18 nos campeonatos, insisto, de 5.000 metros. Tamén agradecer, como non, ao clube. O clube é tremendamente importante o que está facendo. Antes nomeaba a Teresa Castro, nomeaba a Tariku. Detrás do clube hai persoas. Eu sempre digo que a aposta máis importante que temos que facer é sobre todo polo factor humano. Podemos ter pistas, podemos ter tecnoloxía, pero o factor humano é o dinamizador, é o que move todo. Por lo tanto, o meu recoñecemento ao presidente, a súa xunta directiva, e espero desexo que este sexa o principio de moitos campeonatos que fagamos aquí en Noia, porque este é un paso importante. Quero lle, insisto, poñer en valor o aposta que fixo o Concello para que este aquí este campeonato. Por lo tanto, será o primeiro de outros tantos. Por parte miña, non quero decir nada máis. Gracias a todos vostedes pola súa atención. Máis tarde, se teñen algunha pregunta, con moito gusto podemos repostar. Agora vou pasar a palabra a Pedro, como decía anteriormente, vai a explicarnos de maneira minuciosa que simboliza este gran cartel que temos aquí nas costas. Moitas gracias, Pedro. Gracias aos requisitos, gracias, Laura. Bueno, a ver, no cartel, cando fai unhas semanas, Luís, presidente do Club de Atletismo Noia, Luis Martín, me comentou que se iba a celebrar o campeonato galego de 10.000 metros, máis a partir de agora se vai denominar Alejandro Gómez, acordo esa gran figura que foi no atletismo galego, no atletismo español. Pois, lógicamente, claro, sempre unha edición que se celebran aquí probas, que máis desta categoría, e máis aínda cando se vai facer recordo a unha persona como Alejandro. Para unha persona como a min, que empecé nesto do atletismo xa fai algún tempo, e que dicía que era novo, pero bueno, xa teño uns anos, temos uns anos, verdad, Laura? Recordo que a miña primeira carreira foi alá no 88, na Popular de Santiago, como moitos dos atletas en categoría escolar, cando eres un rapaciño, nos pasamos, recordaste, con Roberto, ademais. E naquel momento, claro, Alejandro se disputaba os seus primeiros Xogos Olímpicos en Seúl, que antes Laura. Claro, empezabas a ir a carreiras, empezabas a, naquele momento, as carreiras populares, Santiago, Negreira, empezabas a correr os crosses. Alejandro nesa temporada xa foi campeón de España, o seu primer campeonato en Bayona no 89, exactamente, en Bayona no 89. E
claro, aquel momento, que decía antes Isidoro, é unha das épocas importantes do atletismo galego, porque o atletismo español, no fondo, non só Alejandro, había, pois, eso, figuras de Carlos Adán, os irmáns de la Torre, Carlos Frente, pero Daniel, Elisardo, Jota, había unha serie de atletas aquí en categoría femenina, que antes Julia Vaquero, que no momento Estela Estevez, que dominaban o fondo de España, María Abel, anos despois, inclusive, que no momento, anos 90, anos 90, pois, lógicamente, entrabas como atleta, a correr, e vías esta xente que dominaba en España, e claro, eran ídolos, e casi por encima un pouco de todos, para min en particular, e o mellor para moito de nós, a figura de Alejandro pois emergía aí, non? Frente de todos eles. Entonces, a idea de facer o cartel, completo galego, 1000 metros, Alejandro Gómez, era un pouco clara, un pouco directa, a bandeira de Galicia e a figura de Alejandro. A bandeira que o que simbolizaba é a figura de Alejandro Frente. Para buscar a figura de Alejandro, buscouse unha serie de fotos. Mirei ao final, parecíame esta que simbolizaba moito unha victoria, unha das súas victorias no Campeonato de España. Isto foi en Madrid no 95, por diante de Antonio Serrano e de Fabián Raucero. E esa imagen victoriosa, levantando os brazos, era moi típica del, esplendorosa, vamos, ese júbilo, ademais. Esa imagen era unha imagen moi potente. E ao mesmo tempo era por prova de 10.000, Campeonato de España. No ano 95, ademais, el fora campeón galego de cross, na Rúa, creo que me parece. Correcto. Pode ser. Campeón de España de cross, que vimos antes. Bueno, antes eso foi Bayona, o segundo campeonato foi no 95 precisamente, en Vitoria, creo. Campeón de España de 10.000, e despois a final de ano fora subcampeón de Europa de cross. E campeón de Europa por club. Creamos que é unha época, pois eso, bastante victoriosa, unha época moi indicativa, non? Esta foto simbolizaba moito eso. Aparte, bueno, o gesto ese, non? Que o gesto, eso tamén un pouquiño o mellor anecdótico, pero o cartel foi pensado en Semana Santa, me imaginaba, e contaba ya Luis, o tema de Semana Santa, o tema de dioses religiosos, decía, para nós o dios era Alejandro, o dios do atletismo en Galicia, entonces tamén parecíame, bueno, un gesto bastante potente. Entonces, temos eso, Alejandro, a foto, a bandeira de Galicia. A bandeira está feita con unha serie de colás de elementos representativos do que sería Noia. Noia é unha vila con potencial tremendo, cultural, arquitectónico, paisajístico, turístico, tremendo, non? Entón é un pouquiño un recopilatorio de todo ese potencial que ten Noia, non? A través da súa arquitectura, a través da iglesia de San Martín, do Concello, a través do Coliseo Noela, a través das súas pontes tan importantes, e despois elementos importantes como o marisco, o berberecho, as laudas de Miais, toda unha serie de referentes. Ademais, aquí abaixo vese tamén o tema de un edificio aquí que aparece que non ten ese gama de colores azules, eso non ten as súas ventanas. Eso simbolizaba un pouquiño esa luz que irradia a cultura tamén noiesa, ademais, que é o edificio do Coliseo Noela, que precisamente este 24 de abril, este sábado, celebrase o centenario, ademais. É curioso tamén, o mismo día, o centenario da inauguración do Coliseo Noela. E, bueno, temos a bandeira, temos o Alejandro, e temos unha serie de colores aí que aparecen, aparte desos tonos que compoñen a bandeira, esos azules, un amarillo, un amarelo, un vermello, verde. Eso non quería ser, ao mesmo tempo, unha abstracción cromática do escudo de Galicia, esa que aparece nesa de Noia, nesa de Galicia, nesa de Alejandro, que unía todo eso, ese referente, o mellor ese algo un pouco abstracto, pero que esos colores simbolizaron un pouquiño eso, Galicia, e ao mesmo tempo teñen outro significado que tamén a evolución da carreira atlética de Alejandro, pois un pouquiño, tamén un pouco simbólico, a través dos colores das distintas camisetas dos distintos clubs que tuvo ao largo da súa trayectoria. Es que isto está trabajado, Sí.
claro, ese azul dos ríos de Noia, do mar de Noia, ese azul do escudo de Galicia, ese azul do San Miguel de Oia, das distintas camisetas, aquí abaixo competindo con Martín Cid, Antonio Prieto, dos rivalidades tamén míticas naqueles momentos. É unha foto de moi xoven de Alejandro. Temos o amarelo do Larios, que, claro, é un dos clubs tamén míticos, a principios dos 90, e Alejandro era o mellor, entón estaba nos mellores clubs tamén, lógicamente, e simbolizado en varios elementos aquí de Portos Apostoli, o celeste do Celta. Eu recordome cando unha das vitorias de Alejandro en Santiago era estaba en Celta aquel momento, foi no ano, creo, 92, neste tempo, pero o azul celeste tamén da camiseta da selección galega. Claro, a vitoria, claro, o blanco e o celeste normalmente é o que representa así a camiseta habitualmente, que distintas seleccións. Unha das outras súas vitorias en Campeonato de España, eso foi en 95 tamén, en Vitoria, me parece, Campeonato de España de Cross, o segundo campeonato. O vermello, deses elementos que aparecen aí tamén, que despois falaremos un pouco desa figura, o vermello do New Balance, ese gran clube que collía a actualidade do atletismo galego aquel momento, con Adán tamén, que outro esas rivalidades con Alejandro, que os fixo moi grandes os dous, con Carlos da Torre, antes víamos a foto Campeonato de España que chegaran aos tres primeiros, non? Non gañou Alejandro, gañou Carlos Adán, segundo de la Torre, pero foi el que foi a por Martín Cid, rompeu a carreira, deu a cara, finalmente se desfondou un pouco, pero foi o que aportou o mérito para que Galicia por primeira vez tivera un triplete nos campeonatos de España absolutos de campos de foi un hito que evidentemente non se repetiu nunca. É repetible porque ten un seu valor, como en aquel momento tampouco lleas tanto, porque eles ganaban habitualmente, ganaron varios campeonatos, foron olímpicos os tres, entonces era a época dorada do fondo en Galicia, nesta época, entonces, claro, a nos eran ídolos, esta xente, lógicamente, cando eras rapaz, cando empezabas co atletismo. No New Balance, pois eso, con Alejandro, con La Torre, Lizardo, con Jota, que tiña un equipazo en categoría femenina, antes con Julia Vaquero, Estela Esteve, es decir, que eran dominantes en Galicia, pero dominantes en España, eran tremendo. E o vermello tamén da selección, claro, da selección española, igual que o amarelo tamén, pues, se español aquí está competindo en maratón, pois pasouse, claro, a ruta tamén, o maratón, os últimos anos. O amarelo de novo de antes, tamén as camisetas odidas, distintos xusto co azul, bueno, pois distintas camisetas de verano, pois tamén aparece aí, aquí correndo en probas de ruta, ganou tamén as probas máis importantes, o programa español, a Coitia, Petia, a Big Bay, referentes tamén destes últimos anos tamén, bueno, en Galicia, el, bueno, gañounos todas, porque era bo en cross, no barro el defendías como era o mellor, era bo en pista, 5.000, 10.000, pero tamén era buísimo en ruta. Claro, que será récord de España no primer maratón que correra, non? 2:06:57 no debut. Sí, era moi bo. Ui, esta... E a última foto, que era o verde, que aparece ao final, que xa non tiña foto, que era da súa temporada, aparece na Ponte, que era a súa última temporada, bueno, a súa última temporada non, das últimas temporadas no Playas de Castellón, tamén, que, bueno, foi un par de anos que estuvo, e tamén era ese verde, non? Aparecía ese amarelo, ese vermello, ese tal, un poquinho reflejar esa evolución da súa carreira. Ese elemento, que aparece na Ponte iluminada agora, a Ponte de Noia, que aparece con, bueno, ahora con os colores aí, que realmente en alguna prueba que se fixera eso, sí que chegou a ter esos colores, non? Sí, a Ponte está todavía sin inaugurar a iluminación, pero é multicolor. Multicolor, en algunhas desas probas, que se fixo, chegou a ver ese color, non? Entonces, ese elemento tamén, que o verde, o vermello,
que, bueno, me recorda un pouco tamén a bandeira de Portugal, tamén quería facer un pouco hincapié precisamente con esa rivalidade está todo medido, nesta época, calculado al detalle, porque si Galicia esta xente pois dominaba en o cross en España en aquel momento, ou eso, pois Portugal era tamén casi que dominaba en Europa, ou así, cos irmáns Castro, con Dionisio, con Domingos, con Pablo Guerra ou Eduardo Ríquez. E este ano, por exemplo, a foto de arriba dun campeonato de Europa, que quedará Pablo Guerra primeiro, cando quedará el segundo. Entón había tamén esa rivalidade, tamén importante. E despois, para rematar, falamos antes de dúas referencias un pouco ao atletismo en Noia, un atletismo un pouco máis local, non? Aquí, a través tamén de dos figuras, que podían ser outras moitas desa gran canteira que ten, que tuvo o atletismo en Noia, que ten, son ejemplos, simplemente, que representados aquí nesta figura de Taricu e de Teresa, recorrendo por cima da Ponte Alfonso, por as rúas do Curro ou por Alameda, que simboliza un pouco pois, esa cultura, esa base atlética do club, non? E despois, para rematar, falábamos antes que parte tamén unha figura correndo con estes dous un pouco detrás, pero bueno, que a importancia que ten, de que este eso, un pouco detrás, pero ten unha importancia tremenda, e queríamos destacar tamén e resaltar unha persona que eso, que nos deixou fai algo máis dun ano, e que foi un referente nos inicios do atletismo aquí en Noia. Con ele, con outros moitos, pero con ele tamén empezou un pouco esa pasión por o atletismo aquí. Estamos falando xa dos anos 70, non? Creo. E por aí, non? Finales 70 ou así. Foi un impulsor, foi un referente que Polo Rogero, que quería tamén pois facerlle unha pequena homenaxe tamén personal así, que aparecera tamén aí, sin destacar lógicamente sobre a figura de Alejandro Queso, pero un reconocemento tamén aí no cartel, non? Porque foi unha persona que tuvo ese valor foi un impulsor para que se iniciase o atletismo en Noia. E non, deixámoslo aí en santo. Pois a verdad que eu creo que explicou uno moi ben, por suposto, creo que poucas persoas teñen esa capacidade de ser capaces de misturar tantos elementos culturais, sociais, deportivos, afectivos, e por suposto na trayectoria brillantísima de Alejandro Gómez, que por certo fai poucos minutos falei coa súa dona, con Paula Hernández, está invitada aquí a Noia o vindeiro sábado, ela fará todo o posible para estar aquí connosco. Nos gustaría moitísimo, por suposto, contar coa súa presencia, e tamén tenemos un recordo afectivo para a familia de Hipólito. Vamos a entregar unha placa por parte da Federación Galega, porque somos conscientes do que simbolizaba aquí en Noia e a súa comarca, a súa figura, por tanto tenemos esa deferencia a súa familia para honrar tamén a súa memoria. Pasamos a palabra, por teu permiso, a Luis. Moi ben. Sí. Pois nada, buenos días, e bueno, eu tratarei de ser moi breve, porque todo creo que xa quedou bastante ben explicado, tanto o tema deportivo como o tema afectivo, e simplemente o millor tratarei de Millor Club Atletismo Noia, pois dar as gracias e mostrar o meu agradecimento, pois empezando por Pedro, que acaba de facer a súa presentación, o ideario do que é o cartel, dicindo que eu tuve moi claro que desde o principio, cando pensei, cando dende a Federación nos concederon un campeonato, que sabía que Pedro, si lle comentaba aí a posibilidade de facer un cartel, sabía que iba a conseguir transmitir todo este afecto e reunir todo este simbolismo que conseguiu reunir neste fermoso cartel, e que nos ponga a todos nun lugar excepcional, tanto o Club Atletismo Noia como a Vila de Noia, e como é a Federación e a figura de Alejandro Gómez, que realmente é o mellor atleta que tivemos en Galicia, sin lugar a dúbidas, e lo plasmou aí perfectamente, non? Entón, pois, as miñas palabras tamén para Laura, porque de un tempo para aquí está facendo unha grandísima labor en colaboración co Club Atletismo Noia, en revitalizar o atletismo, e
e acaba de facer unhas reformas moi interesantes no Estadio Municipal de San Lázaro, e a primeira gran noticia que temos para reforzar esa reforma que ela fixo é a concesión deste campeonato, un campeonato que precisamente vai a ser a homenaxe, un memorial, primeira vez que se fai, o que acabo de dicir, a unha figura entrañable, a columna entrañable de Alejandro Gómez, que as súas palabras, as súas últimas palabras, ele dixo que quería que o recordase como unha boa persona. Entón, espero que a Laura, se algún día deixa a política, eu vou ser o primeiro que vou dicir que vou recordar a Laura como unha persona que se implicou. Sí, son sincero, teño falado moitas veces con Laura e dicirlle, Laura, xa verás como si aquí traballas, como si traballas pola instalación e si traballas polo atletismo, isto vai che vir todo de volta, porque temos un potencial increíble na zona do Estadio de San Lázaro e creo que xa o estamos plasmando, non? Entonces, de verdad, Laura, moitísimas gracias ao Club Atletismo Noia e, bueno, pasando con Isidoro, pois as palabras que se dixo ao inicio desta presentación para nós é un orgullo e é moi meritorio que a Federación en este primeiro memorial a Alejandro Gómez, un campeonato que significa tanto, pois que contase con Noia, que pensase no Club Atletismo Noia para sacar adiante este campeonato, e realmente moi agradecido tamén Isidoro, moi agradecido polas palabras que acabas de dicir aquí, e o Club Atletismo Noia pois seguiremos con esta ilusión, propoñendo estas actividades cos rapaces, co clube en sí, para darlle a relevancia e para continuar pois formando os rapaces e que o atletismo siga adiante tanto na vila de Noia como a nivel galego, poder aportar todo o que poidamos dende o clube para que o atletismo de Noia siga adiante e o atletismo galego siga medrando. Penso que vamos a ter a oportunidade de demostrar a capacidade que temos aquí en Noia para sacar adiante este tipo de eventos e penso que o sábado 24 de abril, xa que non temos un San Marcos festivo, penso que vamos a poder disfrutar cas limitacións que a situación nos impón de un campeonato excepcional e simplemente dar as gracias e moitísimas gracias por estar aquí e por contar con este campeonato aquí. Moitas gracias, Luis. Bueno, pola miña parte non queda moito máis que dicir, creo que está todo explicado e dito. Felicitar unha vez máis a Pedro polo espectacular traballo tan reducido nese cartel e que plasmou no todo, non lle quedou nada esquecido por poñer. Agradecementos a Luis polas súas palabras hacia min e dende logo que eu vou a poñer todo da miña parte para que siga funcionando a instalación, para que sigades crecendo como clube e moitas gracias a Isidoro por acompañarnos hoxe, por traer esta proba a Noia e o dito que esperamos seguir tendo esta clase de eventos desta categoría pois na nosa vila e poder disfrutalos cada vez con un pouquiño menos de restriccións. E nada máis, gracias a todos por acompañarnos. Si hai alguna pregunta pola súa bata? Moitas gracias a todos. Saúdos cordiais. Chao, buenos días. Bueno. Moi ben, pois listo.